Os senadores do Partido Popular por Ourense reclamaron hoxe ao Partido Socialista que poña fin ao bloqueo da proposición de lei destinada a recuperar o IVA reducido do 10% para os servizos de perruquería, barbería e estética. Os representantes ourensáns denunciaron que a iniciativa remitida polo Senado ao Congreso en novembro de 2023 permanece paralizada na fase de presentación de enmendas desde decembro dese mesmo ano e acumula xa 97 ampliacións do prazo. Desde a Asociación de Empresarios de Perruquería Estética de Ourense denuncian as dificultades que atravesan os profesionais do sector ante o incremento dos custos e a presión fiscal que aseguran compromete a viabilidade de moitos pequenos negocios. Din que a recuperación do IVA reducido non é un privilexio, senón unha medida necesaria para manter abertos os establecementos e conservar os postos de traballo. Segundo os datos do sector, arredor do 94% do emprego está ocupado por mulleres. Aproximadamente o 80% dos profesionais son autónomos e os establecementos teñen unha media de apenas 2,1 traballadores. Os senadores anunciaron a presentación dunha batería de preguntas para que o Goberno e o Ministerio de Facenda expliquen cantos peches poderían evitarse na provincia coa aplicación do tipo reducido do 10% e que impacto tería esta medida sobre o emprego e a supervivencia empresarial.